Calcúlese que en Galicia viven 1,3 millóns de persoas con polo menos un proceso crónico. E preto de 500.000 galegos con dúas enfermedades crónicas. O 80% das consultas de atención primaria, o 60% das altas hospitalarias e o 70% do gasto sanitario da comunidade corresponden a pacientes con patologías crónicas. Nun país como Galicia, onde o 23% da población é superior a 65 anos, é razoable prever un incremento destes indicadores de enfermedades crónicas. Tornase así indispensable deseñar unha estrategia, a Estrategia Galega de Atención Integral á Cronicidade, na que cobran especial protagonismo, outra vez, os profesionais dos centros de saúde, moi especialmente a enfermería, en a que apostamos pola realización nos centros de atención primaria de verdadeiras actividades de promoción da saúde e de fomento da actividade física. Implicaremos os pacientes cada vez máis no seu autocuidado e promoveremos un abordaxe sociosanitario dos pacientes nos casos oportunos. Temos que incrementar o control mediante unha perspectiva integral dos pacientes polimedicados. Isto suporá avanzar no actual programa e revisar o tratamento de persoas que tomen máis de 6 fármacos diarios. Neste momento, están incorporados a este programa de revisión de polimedicados 20.000 pacientes. 20.000 pacientes, e dende a súa implantación, dende abril do ano 2011, disminuíron un 40% os pacientes que viñan tomando 15 fármacos o día, e disminuíu un 26,5% os pacientes que tomaban máis de 12 fármacos diarios.